Os meses de xullo e agosto a praza de Fefiñáns permanecerá cortada ao tráfico. O Concello de Cambados penalizará a praza e a Rúa Príncipe durante o verán, despois de que a medida contara cun informe favorable da Policía Local. Se van a cerrar a praza de Fefiñáns, o vemos aquí neste mapa, Rúa Real e a Rúa Príncipe tamén. O que se quere é conectar a praza do Concello coa praza de Fefiñáns e que se poida ir andando sin encontrarnos, sin cruzarnos con vehículos. E iso vai ser pois durante esos 2 meses de verán. Garantir a seguridade é o obxectivo principal do Concello, máis aínda despois dos accidentes que se produciron a principios de ano na Rúa Real e que puxeron o foco sobre os perigos de manter o tráfico rodado nunha zona con tanta afluencia peonil durante o verán. Este ano encenderonse as alarmas alá por xaneiro e febreiro con 2 ou 3 accidentes en moi pouquiño tempo. Un vehículo que se foi encima dunha terraza, un medio atropello a un peatón, e isto, queiras que non, íbasenos das mans, como non tomáramos cartas no asunto, pero bueno, non deixa de ser o camiño natural que ten que tomar este tipo de entornos. José Ramón Abal recoñeceu que a medida non conta co respaldo unánime dos hostaleiros e comerciantes do entorno, aínda que a existencia dun informe da Policía Local rematou por decidir o Executivo a tomar esta determinación. Tamén o éxito do modelo noutras zonas. Con toda a información que recabamos, con todos os datos que nos aportaron os comerciantes, nos concluímos claramente, sin ningún xénero de dudas, que esta medida pois goza de un consenso suficiente, máis que suficiente para poder levarla a cabo. Dende Cambados, zona centro, consideran que 2 meses é demasiado tempo para manter a praza pechada ao tráfico. Así as cousas, recoñecen que a existencia dun informe favorable é motivo de peso para respaldar esta postura do goberno local. Agora agardan manter un encontro co edil de tráfico para abordar a posible reestruturación dos horarios de carga e descarga no entorno.